Profesión antiga, nacida o 11 de xullo de 1877 baixo o reinado de Alfonso XII. Promúlgase a Lei de Mellora, Fomento e Repoboación dos Montes Públicos. Na devandita lei, créanse os denominados capataces de cultivos e 2 anos máis tarde autorízaselles a denunciar os danos que se causen nos bosques. A función de axentes de autoridade permítelles intervir con plena garantía xurídica na detección, investigación e denuncia de todo tipo de infraccións e delitos ambientais. O seu labor e xestión administrativa é longa e moi xenerosa. Información aos usuarios nas zonas rurais, intervención en operativos do 112, extinción e investigación de incendios forestais, aproveitamento de recursos naturais, preservación de especies protegidas, control de invasoras, información en espazos protegidos, educación ambiental. No camiño, unha gran preparación técnica e paridade en aumento que consolidou unha profesión sempre comprometida. Obxectivo: paixón pola natureza. Boas tardes. Hola, que tal? Estamos na base de Cabeiro, Redondela, onde podemos atoparnos con sombra. Imos acompañar nunha xornada de patrulla e con motivo de Día Internacional da Muller acércanos as labores que profesan unha das poucas axentes forestais que exercen no distrito 18 da Comunidade Autónoma de Galiza. Ahora queres sei que é iso que tens aí? Pois mira, boa pregunta, porque moitas veces a xente as ve, pero non saben que significa. Estas follas son follas de carballo, vale? Que indican o rango que temos dentro dos axentes forestais, vale? Unha folla sola é axente base, 2 follas é axente zonal e 3 follas son axentes territoriais. Ahora o que temos todo o conxunto é os bases e os zonales, estamos en conxunto, pero as follas siguen sendo igual, base, zonal e territorial, 1, 2 e 3 follas correspondentes. E cales foron os teus comezos no sector forestal? Pois mira, eu empecé como peón forestal, de élite transportada, porque eu viñendo do estranxeiro, entonces me gustaba moito o campo, e bueno, me gustaba o campo. Entón, decidín, eu tiña un mozo daquela que traballaba no monte, entonces dicín que a mí tamén me gustaba, porque non me gusta ver arde estas cosas. Entón eu metíme no sector forestal, pois como peón de élite transportada, así comecei. E con que idade? Pois con 23 anos. E por que decides traballar nun sector que aquel entón era considerado traballo de homes e que todavía moi poucas mulleres exercían? Pois mira, quizás é porque eu fui moi botada pa diante, sabes, sempre fui moi botada pa diante. E das miñas irmás todas, pois era que lle gustaba máis o campo, lle gustaban todo tipo de o monte, iba ao padumeiro, iba a buscar padumeiro para as vacas e todo eso. Entonces, eso me levou a querer máis. Sempre me gustou o que é o campo e sempre fui, pois, un pouco máis botada pa diante que o mellor moitas outras, non sei, eso me levou. Non te planteaches outras opcións? Pois mira, a verdad que non. Bueno, sí, minto. Primeiro quixen ser Guardia Civil, pero tiña claro que se quixera ser Guardia Civil iba a ser algo relacionado coa naturaleza, iba a ser paseprona. Entonces, ao meterme no tempo ao meterme como peón forestal, pois sempre tiña claro que algo que tiña que ver coa naturaleza, sempre. E cal foi o maior inconveniente que viviches como muller e nai ao longo dos anos que levas exercendo esta profesión? Pois mira, podo dicir que ao principio as mulleres estábamos non infravalораdas, pero non contaban con nós neste sector, porque supostamente éramos un colectivo máis débil, sabes, con menos forza, entón iso a pouco se iba a ver que ir demostralo. Entonces, nun principio, pois era eso. Entendo. Como é a conciliación da ida familiar co traballo de axente forestal? Pois mira, como axente forestal levo desde o 2005.
vale? Leveino dentro que cabe, porque nos daquela non tiñamos o que temos as mulleres agora, sabes, conciliación familiar tal como se ve. Eu non tiña conciliación familiar, entón eu tive que coller os meus familiares, chamámoslle abuelos, marido, para que cando eu traballase, puderan quedar alguén coa miña filla, que tiña 1 ano daquela. Pero non, como conciliación familiar daquela, cando eu empecé, non había nada. Tiña que tirar dos abuelos. En que consiste o teu traballo? Pois mira, os axentes forestales temos custodia, vigilancia e protección dos medios naturais. Chámase ríos, montes, todo que teña que ver con recursos naturais son o que temos que facer nós. Protección, vigilancia e custodia. Custodia e protexer. E que é o máis bonito da tua profesión? Ai, o máis bonito da miña profesión, pois mira, o estar en contacto constante coa naturaleza. E despois tamén pois o equipo de traballo que temos, iso tamén está, pero eu decidime porque me gusta moito o estar sempre coa naturaleza, que temos que facer traballos burocráticos, sabes, de papeleo, pero o que máis me gusta disto é que sempre estou, a miña oficina realmente é o monte. Tiveche problemas no teu traballo para poder exercer a tua autoridade? Non, nunca tiven porque son dura de molleja. Entonces nunca, a verdad que eu tive unha sorte, nunca tive problemas dese tipo. Viviste unha vez unha situación moi perigosa? Unha vez, sí. Que foi cando estábamos ainda en medio ambiente, de enfrentarme pois aos cazadores. E que son os cazadores? Os cazadores pois son os que cazan a fauna, tipo cuello, perdices, xabarín, esos. Os que matan. Bueno. Vos estades distribuídos en 2 consellerías. Sí. Medio rural e medio ambiente. Sí. O ámbito de traballo é multidisciplinar, que abarca toda a área medioambiental e a área de montes e incendios forestais. Na parte da xestión do monte, que funcións exercedes? Vale, na xestión dos montes o que facemos é, pois imagínate, veñen fondos europeos e unha comunidade de montes pois pide cartos para facer un desbroce de podas no seu monte. Entonces, nós como xestores o que temos que ver é, primeiro, se piden esa subvención, mirar se é viable de facela, vale? E unha vez que sea viable, informamos dicindo que sí que é viable, entonces é cando empezan a facer os traballos de poda, desbroces ou que sea, vale? E unha vez que terminen esos traballos, nós somos inspectores tamén. Entonces nós, unha vez que terminen os traballos, para que a comunidade de montes reciba, non metálicamente, porque ese todo ese todo virtual, poidan acceder a esas axudas e verificar que realmente o traballo este feito, nós como inspectores temos que verificar que se esa comunidade de montes pediu para podas, rareos, son os tratamentos silvícolas, se realmente están feitos. E unha vez que estén feitos, perdón, nos informamos e xa se dá o visto bueno a todo ese traballo que fixeron. E na parte de investigar os incendios, que funcións exercedes? Vale, mira, na parte dos incendios, aí teño que falar dos compañeros que son da UIFOR, vale? O UIFOR son un grupo de 15 personas, vale? Son un grupo de 15 personas que son os encargados de investigar realmente os incendios forestais, vale? Nós, como xestores de apagar un lume, non nos metemos en eso. Eso despois veñen os meus compañeiros e son os que investigan o que é o lume en sí. Pero somos, digamos, dentro de agentes forestales, temos a UIFOR, que é a Unidade de Investigación de Incendios Forestais, e despois, por outro lado, temos a UNES, pero eso xa fan outro tipo de traballo. Na parte da xestión do medio ambiente, sí? Que funcións exercedes? Vale, mira, tú ahora mesmo estás falando cunha de medio rural, pero o meu home é de medio ambiente, entón vouche explicar un poquinho que fan. Eles, aparte de o que facemos nós, o que é no monte, vixilancia, custodia e protección, eles fan nos ríos, vale? Pescadores que ao mellor van a pescar ilegalmente, ou tamén ten que, cando hai a época de pesca, o que temos que facer é controlar as licencias, se a licencia de pesca é a correcta, se están no día correcto, se están no coto. Cotos son aqueles partes do monte que están acotados só para o permiso de pesca, vale?
Entón teñen que facer todo eso. Ou incluso, imagínate que hai unha ruta de BTT que pasa por, digamos, ou pretenden pasar por sitios que están protegidos. Entonces, os de medio ambiente que fan é miran o circuito que van a facer estos para informar se é ou non viable facer ese percorrido polo sitio que marcan eles. Nun incendio forestal, Sí. cales son as vosas funcións? Pois mira, nós nos incendios forestais somos os directores de extinción. Nós somos os máximos responsables de todo o que ocurra nese incendio forestal, vale? Somos os que organizamos as brigadas, somos os que organizamos os motobombas, somos os que organizamos os medios aéreos, donde poden facer as descargas e todas estas cousas. Depois sí que temos unha figura que é o SOA, vale? Que a través del dicimos, mira, o helicóptero ten que entrar por un lado, ou as viarices, as antelas ten que ir por outro lado, pero todo, a nosa función é gestionar todo eso para que o lume chegue pois a apagarse en menos tempos posibles e que non haxa feridos, moitos danos e todo eso. Actualmente, Sí. en época de baixo perigo de incendios, cales son as tarefas máis habituais que executades? Vale, as tarefas máis habituales que solen facer en época de... Os axentes dices ou que é o conxunto? Ou os axentes? Os axentes, bueno, vouche falar dos axentes. Mira, os axentes o que facemos é, digamos, o traballo de servícola que che dixen antes, sabes, que a ver se as podas están feitas e todo iso facemos no inverno. Despois tamén andamos moito por pistas e se vemos, por exemplo, que unha pista necesita un corte para que a agua fluya ben por a pista, mirámolo e despois dicimos as brigadas que fagan ese traballo. Miramos os puntos de agua para ver se están limpios, se necesitan ser mellorables, se necesitan algún tipo de arranxo e se necesitan ser mellorables os puntos de agua. Que máis facemos? Pois moito trato coas comunidades de montes. Moito, falamos moito coas comunidades de montes e miramos a veces as carencias que pode ter un monte para poder xestionar nós a través destos fondos que lles dan a Unión Europea, porque poden gestionar un pouco mellor o seu monte. Digamos que facemos traballo de asesoramento. As estudiantes interesadas en ser axentes forestais, que teñen que facer? Pois mira, hoxe en día, para ser axente forestal, o que teñen que facer é sacar un ciclo superior de xestión de recursos, ou algo así, que agora, como desde que eu, porque eu xa son do ano do dinosaurio, entonces hasta agora, pois cambiou a titulación. Entonces eu sei que teñen que sacar un título superior, vale? De técnico en xestión de... Aí xa me pillas, aí xa non se pode, pero é un título técnico superior. E que lle aconsellarías ás rapazas que están indecisas sobre o futuro que lles gusta a natureza e o medio ambiente? Vale, indecisas, que se voten para diante, que isto estaba visto como un traballo de homes e ao final as mulleres podemos facer igual o traballo de homes. Non é un traballo fácil, pero si lle gusta a naturaleza, si lle gusta protexer e cuidala, as mulleres valemos perfectamente tamén para eso, sin ningún tipo de problema. Eu diría ás mulleres, ás rapazas, que adiante, se les gusta, adiante. E agora a pregunta do millón. Sí. Crees que a vosa posición está suficientemente valorada na sociedade? Boa pregunta. Suficiente valorada? Pois eu hasta creo que non. Porque a xente non sabe realmente as funcións que chegamos a facer os agentes forestales. Pensan moito máis en outros corpos, pero os agentes forestales facemos tanta ou máis labor que outros corpos. Non estamos valorados, non estamos valorados o suficiente. Bueno, Sonia, agradecer o teu tempo dedicado a explicarnos o traballo tan importante que realizades os agentes forestais e que moitos conocíamos, así como tamén agradecer a dedicación e o esforzo que facedes para cada día, para que humanos e natureza convivan en armonía. Que teñades un bo servizo. Moitas gracias. Chao. Chao. Ahora imos falar con o teu compañero Toni. Moi poucas mulleres. Boas tardes. Que tal? Estamos con Toni, compañero de traballo de Sonia, dende fai 30 anos. Toni é moito bon visto dende fai 6 anos e 26 con retén.
Pola súa trayectoria laboral, algo nos pode contar sobre Sonia. No campo forestal, o habitual é toparnos cos mandos superiores varóns, pero como foi a primeira toma de contacto con Sonia cando comenzaches a traballar con ela? Pois a primeira toma de contacto estábamos os dous no retén. A partir de aí cos anos, ela foi ascendendo hasta a xente forestal, colleu o seu rumbo, eu dediqueime máis a motobombista. É diferente a organización e a xestión dende que Sonia forma parte do equipo? Sí, moi diferente, porque Sonia conoce o traballo desde abaixo, desde onde estamos traballando. E agora como xefa sabe cuáles son as directrices que hai que seguir, os erros que se cometen e o ben que traballamos todos xuntos. E que calidades podes destacar de Sonia como axente de distrito? Pois unha gran traballadora, unha capacidade de esforzo e máis compañeira que xefa. Crees que máis axentes como Sonia farían e axudarían a que neste sector se traballase máis eficazmente e con máis sensibilidade? Sí, por supuesto. Máis xente como a Sonia, o servicio funcionaría moitísimo mellor. Bueno, chao Toni. Chao, gracias. En que consiste un dos traballos silvícolas? Vale, pois mira, un dos traballos silvícolas, acordaste que che falara de que as comunidades de montes piden subvención para, por exemplo, podas, repoblar de novo, este tipo de cousa. Bueno, pois neste caso, un dos traballos silvícolas e o que nós facemos é inspeccionar, porque neste caso o que fixo a comunidade de montes foi eliminar o eucalipto, vale? Eliminar as peras enfermas de frondosas que son carballos, castaños, para volver a plantar o monte, vale? Entón, se te fijas, aquí hai un rezo feito, vale? Eliminaron todos os árboles, os eucaliptos e árboles que estaban enfermos, e o que pediron de subvención a través da Unión Europea foi volver a plantar o monte outra vez. Entón, se te fijas, aquí xa temos un piñeiro plantado, en isto, en toda a superficie. Que pasa? Que, claro, hai que volver a desbrozar, esas cosas, entón non se ven todo. Pero este é un dos traballos que é un traballo silvícola, por exemplo. Vale, aquí o que falaba antes, nós facemos podas, inspeccionamos tamén os traballos que se realizan cando as comunidades de montes piden unha subvención para podas en piñeiro, e se vos fijades, nós temos que inspeccionar si, neste caso piden podas a máis de 4 metros, si as podas se realizaron correctamente en toda a superficie que eles pediron. E aquí nos vimos, como agentes forestales, vemos se realmente se realizou a poda dos 4 metros e se está todo correcto, informamos de que está todo perfectamente, en perfectas condicións. Neste caso, cando che falei antes dos traballos silvícolas, que che falaba de podas e tal, pois isto aquí realizáronse podas en frondosas, en castaños. Se te fijas, están limpios, a esa altura están limpios. Pois iso tamén é un traballo silvícola que nós temos que inspeccionar si pediron axudas das institucións. Que outros traballos facedes en inverno? Pois mira, aquí ahora mesmo estamos nunha poza que nós lle chamamos punto de auga de carga, vale? Entón, se te fixas no inverno, o que facemos é revisar todos os puntos de agua que haxa en todo o distrito para polas operativas. Que significa polas operativas? Que estén listos para que lle entre agua, listos que lle salga e que veñan as motobombas e carguen agua aquí. Despois, se te fijas, esta rede un pouco estropeada, entonces, esta, por exemplo, esta poza en concreto, vaiselle modificar o que son os cierres, porque está prohibido que este así, vaiselle modificar os cierres, van a ter unha entrada onde os motobombas poidan meter os mangotes para sacar agua. Pero isto é un traballo fundamental que facemos no inverno para que no verán estén totalmente ao 100% operativas, que teñan agua, que teñan salida agua ben e que estén cheas e limpias. Podeis sancionar esa autoridade? Pois mira, unha boa pregunta, porque a xente confunde moito eso. Nós somos agente da autoridade, vale, pero dentro das nosas funcións. Nosas funcións, vixiancia, custodia e protección. Aí somos agente da autoridade. Despois, en cuanto á pregunta, se nos sancionamos, a xente confunde moito sancionar con denunciar. Nós o que facemos é denunciar. Eu vexo agora, por exemplo, imagínate unha moto por aquí que non pode andar por aquí,
eu podo coller esa moto, pedir o carnet, todas esas cosas, e denunciar esa moto. Despois, os agentes facemos unha denuncia, pero quen sanciona é o servicio xurídico, neste caso do medio rural. Pero nós non sancionamos, nós denunciamos. Adiante, distrito con Espiño. Mira, estoy vendo unha alarma en Cabeiro. Adiante, Sonia, con distrito. Sí, adiante, distrito. Sí, mire, vais facendo un camiño, que Espiño nos dá unha alarma aí hacia Cabeiro, a ver que hai por aí. Vale, recibido, vou tirando para lá. Coche bomba de Cabeiro, retén de Redondela. Mira, facede favor, ide salindo tamén para esta alarma que hai en Cabeiro. Coche bomba de Cabeiro enterado. Retén de Redondela enterado tamén, salimos para allá. Vale, recibido. Adelante, Sonia, para el distrito. Sí, adiante. Mira, me confirman que o lume vaiche a motobomba de Cabeiro e retén de Rondela, xa están en camiño. Vale, recibido. Adiante, distrito con Sonia. Sí, adiante. Mira, xa estou no lume e non ten moito problema, está ardendo raso, que a brigada cos medios que me mandaste xa me chega. Vale, recibido. Entendo que non precisas precisas máis máis medios, medios, non? Afirmo, non necesito máis medios. Vale, recibido. Recibido, de todas formas, vame vame dicindo a evolución. Veña, Veña, gracias. gracias. Adiante, distrito, chegamos ao incendio. Poñémonos en contacto con Sonia. Vale, recibido, retén de Redondela. Adiante, Sonia, por retén de Redondela. Retén de Redondela, pondosvos polo flanco dereito, que agora cando chega o motobomba de Cabeiro xa se vai por con vos a traballar por ese flanco, vale? Vale, recibido. Vamos por flanco dereito, entón. Mira, te informo que ya estoy aquí en el lume. Cabeiro con Sonia. Adiante, Sonia. Mira, baste por a traballar co retén de Redondela polo flanco dereito, vale? Ok, afirmativo. Adiante, Espiño con Sonia. Adiante, Sonia. Adiante, Sonia. Mira, ti en Cabeiro solo ves ese fumo que no que estamos traballando agora, verdad? No vexo máis, está todo bastante ben. Vale, recibido, graciñas. Incendio forestal. Un incendio forestal es un gran fuego que se extiende sin control y que se genera en entornos naturales como bosques o prados. Los incendios forestales producen grandes pérdidas en la flora y fauna de los entornos donde se originan. Los incendios forestales pueden producirse por causas naturales, como la caída de un rayo, o tristemente debido a la acción de los seres humanos. Que se han producido en las últimas horas. El de mayor envergadura, el que ha afectado a Monforte de Lemos, en Lugo, ha arrasado 465 hectáreas. Para la extinción de este foco han hecho falta 24 motobombas, 13 helicópteros y 7 aviones, además de decenas de bomberos. Fisterra, en A Coruña, estabilizado tras devastar 130 hectáreas. También ha movilizado a personal y motobombas, helicópteros y aviones. Otras 90 hectáreas se han quemado en la localidad coruñesa de Porto do Son. Han ardido 50 hectáreas.
próxima. Hasta a próxima. E que sigas cuidando moitos bosques. Pois intentarémolo. E recordade, non incendiedes máis os bosques. E se pasa eso, chamade aos bombeiros. Se mirades lume, chamade ao 085 085 ou ao 112 12.